se amasar, se peneirá, se dará volta por riba do mar. ¡Ay, qué divertido! ¿Dices que no es divertido? Mira, mira, aquí hay un castelo de carrozas. Claro. Pero é moito máis divertido cantar a canción do pan de millo. Vale. Para cantala, ten que haber o eco, repite todo o que oe. A ver se eco bastante. Vale. La. Pero ten que ser un eco con sexto. Chapi. Chipi. Chupi. Entón, se eu agora digo, hai que plantar, hai que esperar, logo nacer, follar. Estupendo, estamos preparados para mira que espabilado, Sí, que vou subir de nivel. Va a subir de nivel de tontería lo que va a subir. Esta máquina non esta máquina. Máquina para xogar no recreo, xa che meto, Mira, nena. a boa. Que? Ten a batería cargada. Non te preocupes que a batería é recargable, non se acaba ni. Vale, outra cousa. Que? A ver se está a MP3. MP3, que é iso de Para escutar música. Aquí hai unhas orelleiras, se conoce que posan baños, ou eu. Non, que son os cascos para escutar música. Os cascos, Sí. Se posas tes porchos nas orellas, nin escoitas música, nin a quen fale contigo, porque Non, é que sae por aí a música. sai por aquí, ó. É que eu vou ser músico e vou tocar na banda municipal. E logo que vas tocar, ó. A gaita. Oi, pero para eso hai que soplar para tocar. Non, a gaita eléctrica. Que le das al botón e tocas sola. No eléctrico, Levántate ante otros, onde bailan os ollos. Levántate ante otros, onde bailan os ollos. Mira,
Levo a miña casa ao longo, camiño só cunha pata, e sempre por onde vou, deixo un fío de prata. Que é? A Que ver, será? Que será? que tengo unha casa amiga. Que Es será? un fío de plata. O caracol? Sí! Levo a miña casa ao longo, camiño só cunha pata, e sempre por onde vou, deixo un fío de prata. Que cosa cousiñante, que cosa cousiñante. Sentido de sentido, sentido que sabe. Mira, pero ahora que lo adivinamos, va. É branco como papel, é rompe como cristal. Todos o poden abrir, ninguén o pode pechar. Que é? Unha pista, unha pista. Cosa consigliare?